O Campeonato de Tute do Concello de Cervo chega este ano á súa edición número 18 e faino mantendo un bon número de participantes. Ontes mesmo tivo lugar unha reunión para presentar aos equipos, un encontro no que estiveron presentes os representantes dos bares e restaurantes nos que se xogan as partidas, o coordinador da organización e eu como alcalde. Desa xuntanza soubemos que o nivel de participación mantense con respecto ao ano pasado, con un total de 7 equipos inscritos, ou o que é o mesmo, unhas 60 persoas que se enfrontarán no campeonato. Este torneo é unha cita habitual no noso concello e nos últimos anos vense celebrando nos meses de outono, rematando sempre antes do Nadal. Dende o concello seguimos apostando por poñer en marcha o campeonato de Tute. Consideramos que ten unha dobre vertente. Por unha banda, ten unha componente de socialización, xa que fomenta a convivencia e que os participantes compartan momentos de diversión e entretemento, e por outra parte dinamiza o sector hostaleiro, xa que todos os encontros se celebran en bares ou restaurantes do municipio. Por lo tanto, podemos falar dun campeonato consolidado e que é unha cita ineludible para aqueles aos que lle gusta o tute e compartir mesa e tapete con outros aficionados a este xogo de naipes.